22 de marzo de 2026. Ola, campeón. Ola, princesa. Hoxe comezo unha nova etapa na que, en lugar de enviarvos estas cartas por correo, vouno facer por aquí, para que poidades verme e oírme e, sobre todo, para ter a certeza de que recibides estas palabras cada semana e vendes cos vosos propios ollos o cariño, o amor que teño por vos. Antes de empezar a falarvos da miña semana, gustaríame preguntarvos pola vosa. Que tal foron as clases? Houbo algún exame? Pasástelo ben cos amigos? Ou fixestes amigos novos? Que tal o fútbol? Xa sabedes que, cando queirades respostarme a estas preguntas ou contarme calquera cousa da vosa semana, podedes escribirme por aquí, podedes chamarme por teléfono, por WhatsApp, e agora podedelo facer tamén en persoa, pois xa desde hai uns meses paso unha parte do mes no voso pobo, na vosa mesma rúa, concretamente no número que é igual ao número de fillos que eu teño. Estiven ata o xoves aí, falando coas profes, coa vosa doutora, alegroume que me dixeran que estades medrando e estudando ben. Tamén que tendes amigos na escola. Únicamente quedei algo preocupado polas matemáticas de 11BP, que me dixeron que eran un poquinho difíciles e que a nota estaba un poquinho por debaixo do 4. Entón, para iso, falei cun par de profes particulares para que che poidan axudar con esa materia, campeón, e xa lle dei o contacto a mamá. Xa lle paguei tamén as clases para que iso non sexa problema. A rapaza ten 18 anos, a profe, estudia Dereito en Xenebra e fixo matemáticas 3 anos no gimnás. Entón, díxome que non tería ningún problema para ter o nivel necesario para axudarche. En canto a ti, princesiña, a titora díxome que tiñas un talento especial para as matemáticas. Noraboa. E tamén me dixo que lle axudabas ás compañeiras que tiñan máis dificultades nesa materia. Moi ben, iso é como hai que facer. Bueno, contovos un pouquiño aquí de Santiago. Hoxe aquí vai sol, vai calor, temos 20 e pico grados e hai xa moitos turistas. Hoxe vou tentar sair a andar un pouquiño en moto para distraerme, porque últimamente paso moito tempo na casa. Non teño ganas de facer cousas e teño que forzarme a sair para non estar triste. Xa estou desexando volver a Suíza o mes próximo, concretamente o día 10, para estar preto de vós, para que saibades que papá está realmente aí, ao voso lado, cando vos queirades. Quero vos moito, meus amores, un biquiño moi forte e pasade unha semana maravillosa.